Tras medio siglo de historia, el Bar Carballo cierra sus puertas este viernes. Ser un bar de barrio, porque isto non deixa de ser un bar de barrio onde se facía o seu cafeciño a mañán. Antiguamente, no ano 72, a xente non salía a desayunar os bares, pero si tomaban o seu café, a mediodía o seu viño, máis que o seu vermú. Despois, xa ao terminar de comer, xogábase a partida, prácticamente toda a tarde, e fixemos amigos increíbles, vale? Este é un bar familiar. Tanto me podías pedir unha aspirina, como eu che pedí a ti, pásame un limón que me quedei sin limóns. É dicir, un bar completamente familiar. Desde que María y su marido tomaron las riendas, han ofrecido más cocina y muy casera, y dieron el salto a las redes sociales. Dende que o collemos nós, fai 21 anos, pois enfocámoslo un pouco de outra maneira, vale? Así, saiu da nada, gústame a cociña, vale? Eu non son unha cociñeira, eu sempre digo que son unha aficionada, porque tal cual é, pero como me gusta a cociña, empezamos pois a cociñar, vale? E hoxe en día, pois, síntome orgullosa do que fago, da xente que teño a comer e demás. María no oculta su emoción y promete volver pronto con nuevos proyectos. A dar as gracias a todos os clientes que fixeron posible estes 21 anos. Vémonos nos bares.